a incompetencia ou incapacidade, ou as tres cousas xuntas. Mais nada, e moitas gracias. Posicionamento ahora de que ten a palabra Antón Sánchez. Sí, nós tamén imos apoiar esta iniciativa, nos parece un campo importantísimo. Hai unha loita a nivel mundial das grandes empresas por apropiarse do material xenético. Habería que facer políticas para blindar o carácter de dereito dos povos e das persoas a manexar os recursos xenéticos que son de todos e que non se poden apropiar. A pesar disso está avanzando a política neoliberal, política de patentes, política que favorece as grandes empresas de sementes. Recentemente na Unión Europea hai unha nova proposta de regulamento que pon en perigo incluso a utilización de sementes por xente, sexan pequenos profesionais ou persoas que producen para autoconsumo, de poder manexar con liberdade estas sementes e restringir únicamente a utilización de sementes ás variedades comerciais. Isto é gravísimo, non? Por tanto, habería que empezar por poñerse ao frente desta loita, se se quere, que eu dubido moito que se queira, e blindar o carácter de dereito dos recursos xenéticos galegos, que ademais somos un lugar cunha riqueza excepcional de variedades e que son valiosísimas para o futuro. Unha vez blindado eso, sí que correspondelle á Xunta de Galicia, tería un campo de traballo importantísimo no que é a identificación e a conservación, a potenciación das variedades autóctonas agora ou para o futuro. Se non, tal como se está plantexando no Estado español, en Galicia por inacción, o que poden servir estes bancos de xermoplasma, coas novas modificacións da legislación estatal, é para que as propias empresas que queren patentar determinadas sementes accedan a eles, porque a nova legislación estatal permite a apropiación de sementes polas empresas para investigación e ensayos. Por tanto, nos parece peligrosísimo sin antes blindar o dereito á utilización xeral destes recursos xenéticos. Por tanto, moi perigoso nestes momentos. En canto á Xunta de Galicia, a proposta en sí, evidentemente isto está dentro da política da Xunta de Galicia de recortar recursos e desmantelar os servicios públicos. O que se comentaba antes do Banco de Xermoplasma, tuvemos conhecimento nunha visita que fixemos a Madegondo de que non se executa ninguna partida disto porque non se fai política. Por tanto, dentro do campo que habería para un servicio de investigación e extensión agraria de innovación, isto sería un campo para traballar importantísimo para conservar para o futuro esta riqueza e para trasladarlo aos agricultores, pero a reducción de recursos humanos e económicos fai imposible, non se está facendo labor. A labor que está facendo mayoritariamente dentro da sociedade civil, que incluso hai redes de sementes que están encargándose de incluso proporcionar aos funcionarios que individualmente se preocupan pois este material xenético. Nada máis, moitas gracias. Posicionamento do Partido Popular, ten a palabra Isabel García. Gracias, señor presidente. Señor García, a súa iniciativa vemos que